Onte foi un día clave para o futuro financeiro do país. Manuel Vázquez quitouse a careta e culminou a súa traición a Galicia pedindo a Zapatero que interveña leis aprobadas polos 2/3 da Cámara de Representantes galega. E o gobernador do Banco de España contradeciu as tesis financeiras de parte de un PSOE á deriva e que se empeña en entregar as nosas caixas e poñelas ao servicio de Ferraz. Creo que esta é a mellor conclusión que se pode sacar despois de todo dito e de analizar a situación e a actuación de cada un. Vázquez recurre a Zapatero para que interveña a lei de caixas como quen lle pide axuda ao primo de Zumosol, e o Partido Popular de Galicia cree que Mazo lle fixo unha enmenda á totalidade á política financeira de Caballero e de Vázquez, de xeito claro. O gobernador do Banco de España veu a Galicia a tirarlle das orellas ao Partido Socialista recoñecendo que un SIP é irreversible e que as fusións non deben esperar.